O Concello de Vilagarcía dará resposta a unha bella demanda de Vilaxoán, especialmente das praceiras, a renovación do mercado de abastos. O Goberno local presenta un proxecto que transformará por completo a instalación. En versión de 230.000 euros a través do Plan Concellos de fondos europeos, que, como decía, nos vai a permitir modernizar a parte interior, corregir problemas de accesibilidade que poida ter a Praza de Abastos, pero tamén a imaxe de fora vai a cambiar e o que pretendemos é que a Praza de Abastos de Vilaxoán sexa un elemento moi importante para a economía local da zona. A actuación levarase a cabo tanto no interior como no exterior da instalación. Os postos serán máis amplos e cómodos e mellorarase a accesibilidade da praza. Tamén terá un espazo reservado para realizar eventos que dinamicen o mercado. Unha modernización, como decía, é cambiar un pouco a distribución e ampliar un pouco os postos que xa están ali fixos, pero tamén outros espacios que permitan novas actividades, tal e como tamén se está facendo na Praza de Abastos, na outra Praza de Abastos, tamén que permita facer, por exemplo, algunha actividade puntual que sexa un atractivo e que todo isto, como decía, nos axude a dar un impulso. As melloras fixéronse tendo en conta as necesidades das praceiras. A zona exterior tamén será renovada. Sí, o proxecto recolle eso principalmente, que elas traballen máis cómoda, con máis espacio, e corrixir tamén os problemas de accesibilidade que ten a Praza de Abastos, problemas que pudera ter a cuberta, ademais tamén vai haber un cambio exterior moi importante, así que creo que dentro dos meses a Praza de Abastos non a vamos nin a coñecer porque vai a ser un cambio moi potente. A obra aínda está pendente de saír a licitación, pero dende o Goberno agardan que se faga coa maior brevedade posible e que tanto as praceiras como Vilaxoán poidan gozar do mercado renovado.